Bos días, xentes do redor. Hai unha persoa, concretamente unha muller, no noso proxecto Nós, a xente do redor, que está presente desde os nosos inicios. Marila Abad Suárez, sempre aportando cultura, non só falándonos da súa maravillosa paixón pola filatelia, senón que sempre nos convida a gozar con esa sadia nova na poesía, que son os traballos dos alumnos do colexio Cardenal Cisneros. Hoxe, as miñas lembranzas desde o meu recuncho de Trevinca serán recitando as 3 novas promesas da cultura ourensá. Neste caso serán os poemas de Isabeli, Ángel Luis e Adrián, aos que tratarei de dar a voz xuvenil desde a miña ancianidade. Poema. Letras son letras, palabras son palabras. Esta é a poesía que saquei da nada. Palabras que riman son moi bonitas, delas saen sentimentos, ledicia, tristura. Gracias, Adrián. A estrela de mar. Onte vin unha estrela chorar e quixena alumiñar, pero non estaba no mar e deixeina marchar. Quixen pensar, imaxinar como sería o seu camiñar, logo de brillar, cantar, iluminando o mar. Isabeli, gracias. Por último, a miña avoa. Os latexos do teu corazón soan como un tambor. Cada latexo non é un tempo perdido. Lembro cando me abrazabas e non me soltabas. Aínda que te fagas maior, sempre estarás no meu corazón. Gracias, Ángel Luis. Gracias a todos y gracias al Colegio Cardenal Cisneros.